de amigas e amigos, grazas por estar aquí. Benvida a Ferrol Pastora, notable embaixadora vilarega e autora de Lareira de Soños. É un placer, é un privilexio contar contigo ou compartir contigo esta tarima de este escenario tan digno e tan representativo da vida da cultura como é o Ateneo Ferrolán. Ben, eu amenazo con ler unhos folios. Entendo que hai situacións especiais como esta en que non me arrisco a facer unha intervención con un guión preconcebido ou improvisando, porque quero decir o que quero decir e ademais pois digo que esta é unha situación especial porque ten bastante contido emotivo e emocional polo que logo se desprenderá do que vaya lendo. Só espero, agardo, non dormir ao auditorio, que o auditorio poida seguir con interés o que vou a ler. E empezarei por decir, vou a facer primeiramente uns apuntes biográficos de Pastora, e logo vou a facer unha reflexión sobre o simbolismo deste acto aquí en Ferrol hoxe, e logo vou a facer algunhas apreciacións sobre a metodoloxía que utilizou Pastora na elaboración do libro. Son o prologuista, como aí aparece, e tamén me referirei algo ao prólogo e terminarei con algún apunte máis personal e máis particular. Así que vamos alá, non quería invertir máis de un cuarto de hora ou 20 minutos, que xa me parece bastante, porque aquí a voz autorizada é Pastora, que é a que nos vai a explicar como sacou adiante esta obra. Pastora, Paz Veres, así como lle conocemos os amigos e amigas, é traballadora social pola Universidade de Santiago e máster en drogodependencias pola mesma institución académica. Recorreu a parte da comunidade galega, empezando a súa andaina profesional polo Concello de Noia, e logo pois pasou por Vila García, O Grove, Santiago, Lugo, e preto daqui tamén pasou por Neda e por Ares. Desde o ano 2005 presta os seus servizos na Consellería de Política Social na Coruña. O feito de que Paz Veres optara polo traballo social considero que é un dato xa moi revelador das inquedanzas e do compromiso coa sociedade que agromou xa desde moi nova na nosa autora. Ademais do que é o seu rol profesional, o seu modus vivendi, Paz leva de xeito paralelo o seu compromiso co labor comunitario e a defensa da cultura e tradición rural, como fiel discípula do poeta Díaz Castro, cuxa poesía abordaba a temática da humilde vida rural, como salientaba o seu amigo e ilustre polígrafo ferrolán Ricardo Carballo Calero. Na propia solapa do libro figura a súa participación, sendo máis nova, na Asociación de Veciños dos Vilares e na Romaría Labrega da Chaira, e máis recentemente implicada tamén no proxecto cultural de os Vilares Lareira de Soños. Estamos xa que logo diante dunha muller rica en valores humanísticos e teño que engadir que Pastora, como boa chairega, é poeta. Xa se sabe que na Chaira os poetas e as poetisas agroman como margaritas na primavera. Velaí o papel de impulsora, sumando forzas co seu home Antón, da nova poesía guitirica, movemento que en só 6 anos cobrou unha notoriedade e un prestixio extraordinarios. Precisamente a semana pasada, a NPG ocupaba titulares da prensa por estar implicada no primeiro Festival de Poesía Guitirica en alianza co Concello de Guitiriz e outras entidades. E aí, pois, se desenvolveu unha traca de actividades que eu seguías polas redes sociais e polos vídeos que se iban colgando, e, bueno, quedei abraiado da capacidade que, entre outros, ten aquí o amigo Antón para desenvolver
semejante calendario de actividades ali na vila de Guiteriz. Quero destacar igualmente un aspecto biográfico da autora de Lareira de Soños que non é tan coñecido, mellor. Pastora non é unha xornalista de profesión, pero sí de devoción. Acredito que é unha admiradora deste oficio, do que precisamente era un apaixoado vocacional o seu escritor de culto, Gabriel García Márquez, que decía que este era o mellor oficio do mundo. Gabo escribía xa ben maior, ben avanzada a súa idade: «No quiero que me recuerden por 100 años de soledad, ni por el premio Nobel, sino por el periódico. Nací periodista y hoy me siento más reportero que nunca. Lo llevo en la sangre, me tira». Comulgo con esta paixón, inda que lóxicamente, ou lamentablemente, nin escribín 100 años de soledad, nin tampouco le dei o premio Nobel. Pero, bueno, comulgo con a súa paixón polo oficio do periodismo. Pastora, se houvese seguido este camiño, sería hoxe unha magnífica profesional dun xornalismo máis ben literario, máis ben creativo. Non hai máis que ver como a autora manexa neste libro, cunha singular mestría, un dos xéneros máis prezados do xornalismo como é a entrevista, que ela desenvolve brillantemente a través da fórmula narrativa. Se o traballo de campo foi arduo, peregrinando por rueiros e casas dos vilares, e incluso máis alá trasladándose a Bilbao e Barcelona, onde vivían vilaregos que podían aportar valiosos testemunhos, armar literariamente todas esas conversas, todo ese material reunido na gravadora e nas libretas de apuntes, foi un gran reto que Pastora soubo afrontar cun magnífico resultado, que o temos hoxe aquí en riba da mesa. Vas veres con esa vea que ela posee de xornalista e poeta, sabe manexar a palabra, contextualizar o relato e lograr o obxectivo final de despertar o interés de lectoras e lectores e sacar do anonimato as voces silenciadas do rural, como refire Luz Campello, boa amiga de Pastora de Paz Veres, nun fermoso artigo que foi publicado na Opinión de Coruña a raíz de saír da imprenta a obra que hoxe nos trae aquí. Bueno, resolto o capítulo biográfico, así a grandes rasgos. Eu, desde a modestia como cronista, que fun desta cidade e comarca, pois, moitos anos, sempre exercín aquí, dou fe e levanto acta, xa se sabe que os xornalistas somos tamén notarios de la actualidade, de que hoxe aquí, neste histórico templo da cultura, entre un ramillete de amigos e amigas, asistimos, siquera sexa simbólicamente, ao feliz encontro dos vilares de Díaz Castro co Ferrol de Carballo Calero. Foron desde os anos 80 grandes amigos, coa mediación de Alfonso Blanco Torrado, fundador de Xermolos, e gran activista social e cultural, así como gran impulsor da candidatura de Díaz Castro ás letras galegas. Un fito que agardo, xa veremos, que máis pronto que tarde chegue a traducirse nunhas xornadas ou nun marco semellante nas que se estude e divulgue a relación destes dous literatos e intelectuais galegos, Díaz Castro e Carballo Calero. É obrigado, e salto de capítulo, é obrigado que faga unha referencia ao meu prólogo. Pasa sinoume este honroso papel un día tan sinalado como foi a xornada do 17 de maio de 2014 en Guitiriz, onde se constituíu solenemente a Real Academia Galega para entronizar no Olimpo das letras galegas a Xosé María Díaz Castro. É curioso que a ela emprazouna para escribir o libro o poeta Manuel María e a min emprazoume para escribir o prólogo a poeta Paz Veres. Isto vai de poetas, está claro. Non son eu precisamente o mellor representante do xénero, mas ben tirei pola palabra escrita polo xornalismo e por outra vía. Foi unha decisión dela que eu firmara o prólogo, pero se así non fose, non sei se non lle acabaría pedindo eu.
Semella, e por algo sería, que os poetas chairegos Manuel María e Díaz Castro, alá onde se atopen, convocaron aos astros para que se aliñaran con nós e fóramos da man nesta viaxe, nesta lareira chea de soños que hoxe se presenta aquí en Ferrol. O prólogo, amigas e amigos, permitiume algo tan elemental e tan desexado como reivindicar as miñas orixes vilaregas. Cando escribín o texto, tiven a sensación repetida de que estaba a facer algo de funambulismo. Costábame traballo manter o equilibrio entre o que me dictaba a cabeza e o que me facía escribir o corazón. Lembreime máis dunha vez do recordado filósofo, tamén amigo nos últimos anos da súa vida, Carlos Gurméndez, tratadista das paixóns e os sentimentos, que abordaba na súa obra o dobre exercicio no que a veces incurrimos de sentimentalizar a razón no canto de racionalizar os sentimentos, inda que ambas reaccións son moi humanas. Pois por aí andiven eu, con mellor ou peor fortuna, balanceándome entre a racionalización dos sentimentos e a sentimentalización da razón. Ben, pego outro salto para o libro. Considero que Lareira de Soños é, en esencia, unha especie de regreso a Ítaca da autora. Paz leva moitos anos indo dun lado a outro, por la razón do seu labor profesional. Adiviño que quería sentir o orgullo e a fachenda de homenaxear ao seu particular Macondo, e seguimos con García Márquez, de facer un xeneroso exercicio de vilareguía, palabra que me saquei eu da manga, e nunca de mellor maneira que construindo a historia do seu recanto natal, historia que estaba por facer. Paz resolve con esta obra declarar o selo social e antropolóxico un compromiso moral, emocional e sentimental cun traballo que lega para futuras xeracións. A filla errante volve para poñer aos vilares no mapa mundi. E xa que falamos do mapa mundi e do global, seguiremos por mencionar este fenómeno do local ao global. Estamos diante dunha mensaxe, a do libro, que está a facer xa ese longo recorrido do local ao global, non só en virtude da transmisión e divulgación que permiten as novas tecnoloxías, senón porque, agás algunhas particularidades, como é o caso da figura dos trapeiros, do que ela falará, o que se conta neste libro vale para calquer outro territorio do rural. A supervivencia sometida ás estreiteces das economías familiares, a emigración, o salto do campo á industria, en fin. A loita na procura dun mellor estado de benestar son fenómenos que se repiten en calquer punto do ancho e amplo cosmos do rural. Quero tamén, moi de pasada, como estou a facer con outros aspectos, tocar o tema do testemunho oral, que é o que recaba e é a ferramenta que utiliza Pastora na elaboración da súa obra. Este é un asunto que mereceu ao longo dos tempos moito debate por parte de especialistas na materia. Fronte aos que pelexaban por dar valor á oralidade, situábanse aqueles que restaban fiabilidade a estas fontes. O caso é que desde tempo inmemorial, Herodoto, Tucídides, Herodoto valeuse do relato oral para escribir as guerras médicas, Tucídides para escribir o conflito do Peloponeso, ata os anos 60 do século pasado, en que se deron os primeiros pasos na historia oral como metodoloxía do traballo. As fontes orais, dunha maneira ou outra, foron sempre utilizadas na investigación. Antes recordaba o traballo de Luz Campello sobre as voces silenciadas, que tamén aparece no libro. Vela aí que os expertos e defensores deste método sosteñen que a historia oral entraña un principio moi importante, cal é o de dar voz ao sin voz. Está tamén a fotografía. Hai un aspecto da fotografía que convén reparar nel. É o valor que a autora dá á fotografía. A propia portada do volume xa nos indica por onde van os tiros. É sabido que a fotografía é un medio de comunicación, pero dentro do concepto xeralizado podense establecer clasificacións, a foto de prensa, a foto de estudo,
a foto artística ou de ensaio, e tamén a foto antropolóxica ou etnográfica, que é a que visualiza as persoas no seu entorno sociocultural. A familia, as festas, bodas, bautizos, enterros, oficios religiosos, son todos documentos gráficos que retratan con fielmente a vida no rural. Aquí os fotógrafos ambulantes das primeiras décadas e mediados do século pasado xogaron un papel moi importante. Lareira de Soños ten, ao meu ver, o tratamento adecuado destes documentos gráficos, sen deixar de botar man por outro lado, porque vai no libro a un recurso máis moderno como é o audiovisual, xa que se incorpora co libro un documental que dirixeu Cibrante Enreiro sobre a vida nos vilares. O relato, por último, respecto á construción do relato, Lareira de Soños retrata a historia, as formas de vida, a cultura dos vilares, como xa dixemos a través de pezas con personalidade propia, que fan máis doada a súa lectura. Cada entrevistado conta a súa particular historia, o que viu e o que viviu, o que rompe a posible monotonía dun relato lineal. Lareira de Soños ven a ser un exercicio no campo da antropoloxía cultural. Vemos como fundamentalmente a comunidade vilarega sobrevive ao longo do tempo grazas ao campo, ás actividades de intercambio comercial refletidas nun movimento nómade que vai de porta en porta en longos percorridos de períodos de tempo, practicando unha sorte de compra-venta, leva trapos e pode traer diñeiro ou cousas materiais ou viceversa. A emigración é outro dos fenómenos que marcan, como noutros moitos povos galegos e españois, a vida dos vilares. Traerán os camiños algún día a xente que levaron, que dicía o noso poeta do Vilariño no poema máis coñecido Penélope. Recorríase tamén aos traballos temporais como as segas de Castela e, por outra banda, emerxían indicios de actividades endóxenas que vai desde veciños que rompen co conformismo e lánzanse a determinados tipos de negocios, hostalería, fornos, canteiros, tecelás, xastres, músicos. Houbo veciños que marcharon e triunfaron, outros destacaron no mundo das letras e das artes. Todos aparecen nesta obra que abrangue cronolóxicamente os séculos XIX e XX. Non podería rematar sen mostrar a miña gratitude por ver representada neste libro a familia Castro Tomé. Por aí andan meu pai, miña nai, os meus irmáns, tíos, dunha estirpe e outra, dos Manchás ou dos Castro dos Manchás ou dos Camuza de Lea, e entre eles o meu avó paterno Nicolás, que ten unha historia moi peculiar que seguramente fará referencia a ela Paz Vélez. Tanto polo lado dos Castros, dos Manchás, como polo lado dos Tomé de Lea, foron familias moi numerosas que se dispersaron en boa parte polo mundo adiante en busca de mellor vida. Meu pai, neste caso, chegou a Esmedi como mestre nacional e aí exerceu durante 30 e pico de anos e aí nacimos os 3 fillos. Pero tanto meu pai como miña nai son dos vilares, de 2 lugares diferentes, como digo, Manchás, meu pai, e Lea, miña nai. Foron familias, decía, que moi numerosas que se dispersaron polo mundo. Pois resulta que a Lareira de Soños de Paz Vélez descúbreme incluso datos dos meus parentes que eu descoñecía. Sendo Ferrol a miña patria de nacenza, a que me entreguei en corpo e alma, no exercicio do xornalismo, e modestamente no campo da cultura, a través fundamentalmente do Club de Prensa, teño que manifestar co mesmo orgullo que polas miñas veas corre únicamente sangue vilarego. Ben querida Paz, gratitude infinita. Tes ti a palabra. Boas tardes. Pásame en todas as presentacións que a persoa que me precede pois
me parece que cando estamos eu digo, pero que siga falando porque realmente estaba me gustando todo o que estabas dicindo, estabas facendo un análise moi bonito do libro e ademais pois conseguiste tamén emocionarme un pouco agora ao final porque como decía Man, rescatámolo como Vilarego que é e como di ademais Vilarego de pura cepa, rescatamos este home tan valioso que fixo a súa vida aquí en Ferrol, que moitos de vos coñecedes, pero é noso, é un Vilarego noso. Eu estou moi orgullosa de descubrilo e de atopalo. Bueno, comentábamos antes cos que estiven falando que pido disculpas porque non teño hoxe o meu mellor día, como vos decía, polos pasillos puxeronme onte a segunda dose da vacina esta e bueno, ainda que non teño así unha sintomatoloxía de febre ni nada deso, pero sí que me noteo moi chof. Teño aquí dous enfermeiros que recuperei tamén despois de moitos anos, aos amigos que eu coñecín polas terras ferroláns, a Marina e o seu home, e nada, non sei se eles saben algo desto, pero bueno, eso, a miña sensación hoxe de que estou como sin pilas. O sea, xa lle decía Antón cando viñemos polo camiño, bueno, a ver se non me quedo dormido porque as ganas que teño é como de botarme a dormir, pero bueno, sinto que coincidirá así, como diría miña nai, só a ti se che ocurre sacar un libro en tempos de pandemia, porque xa levaba anos co traballo e, bueno, desde o 2014 que empecé, xusto fomos a publicalo no 2020 e entón, claro, pois as presentacións víronse tamén condicionadas por eso e, de feito, eu a Man non o deixo desde antes da pandemia. A idea que eu tiña na cabeza era facer a primeira presentación en Guitiriz, por suposto co prologuista ao lado da Man del. Estaba super ilusionada con ese momento, pero non puido ser. Pero bueno, chegamos hoxe aquí e aquí por fin xa os dous coas vacinas e xa pudemos facer unha presentación conxunto os dous. Bueno, decir tamén que me alegrei moito de atoparme pois eso, con vellos amigos daqui da comarca, como Marina, Tino, bueno, tamén Pilar, que teño algo máis contacto con ela, pero bueno, Marina foi toda unha sorpresa, a verdade que me emocionou. Tamén é un placer pois chegar con esta lareira de soños ata esta histórica asociación cultural, o Ateneo Ferrolán, que se ven, creo que son 142 anos de vida, non? 140, sí. Bueno, nesta cidade na que eu viví nos meus anos mozos, era que gardo moi bons recordos, entre eles tamén a participación na vida cultural, política, tamén con Pilar e social. Cheguei a Ferrol en contra da miña vontade, porque eu iba para facer as prácticas en Coruña, pero non puido ser, e de rebote vim para Ferrol, para as Cedro, onde coñecín aquí a amiga Pilar. E o que iban ser 3 meses de prácticas, pois quedeime acabaron convertíndose en 2 anos. E seguí informándome, fixen un curso de animación sociocultural en Serantes. Unha das prácticas que fixéramos consistira en ir a visitar ao cura de Santa Mariña, que tamén anda por aquí, o noso veciño de Roca de Guitiriz, aquí en campo. Eu, cando cheguei ali, dime conta de que aquel home xa me falara meu pai del, e ademais falárame moi ben. Me decía que era un cura moi revolucionario que había pola zona de Ferrol e que quizá ainda toca algo na nosa familia, decía o meu pai. Xaquín Campo foi un dos pregos especiais que a Terra Chá mandou para Ferrol nos anos 60 para apoiar aos máis humildes e vulnerables. E tamén Xaquín forma parte da Lareira dos Soños, é un dos protagonistas tamén. Daquela, cando eu vivía aquí, pasear polo Inferniño ou polo Alto do Castaño era como andar polos Vilares, polo Buriz ou por Labrada, pois moita xente se viñera aproveitando o boom da cidade cos hosteleiros e a Marina. En Ferrol tamén me reencontrei con a miña prima Luz Campello, que moitos de vos tamén coñecedes, que acababa de aterrar no Hospital Arquitecto Martire como traballadora social.
Ela xa viñera a estudar o bacharelato aquí a Ferrol porque a familia dela e tamén a familia miña vivían polo Alto do Castaño, onde hai unha pila de xente de labrada. Tamén Paz, tamén andas por aquí, non? De labrada. A partir de aí as nosas vidas seguiron sempre xuntas e ela, autora de 2 libros de poemas do Corazón da Terra e o Inventario de Prohibido, libros que aproveito sempre para recomendar, libros de poesía, pero que con moita calidade e moi bons. Fixo un análise neste traballo que, se me permitides, ler un par de cousas. Luz, foi a primeira persoa que, digamos, fixo así un análise moi polo miúdo do meu libro, non? E hai aquí nada, un par de frases, simplemente, que me gusta como ela o interpretou e que creo que sí, que se corresponde. O libro incorpora esa dimensión social do ser humano e do papel que cada quen ten nese escenario territorial dos vilares, presentándonos unha exaltación de vida, de casas e persoas con nome propio, cheas de historias épicas e relatos cotiás que fan volver os ollos á aldea de aldeas, para presentarnos toda a vida que ali abrolla, acorde a un conxunto de normas e xeitos de facer arredor dos que se organizan e que eles mesmos construíron. Hai outra cousa tamén que di que me gusta, dice que para rematar poderíamos dicir que Lareira de Soños de Pastora Veres constitúe un libro etnográfico, como se dunha especie de autobiografía colectiva se tratase. Gústame eso da autobiografía colectiva, onde a autora, que forma parte da contorna e do grupo social que relata, quere deixarnos un legado cultural e antropolóxico cunha intención consciente de evitar a súa extinción, burlando así o que parecía ser unha morte anunciada. Digamos que é unha obra que nos apodera como pobo e como ruralidade, que creo que Luz captou moi ben tamén a idea un pouco de, que non sei se o conseguín, pero sí que era algo que estaba detrás deste proxecto, non? Lareira de Soños é un libro de libros, unha biografía colectiva, unha autobiografía colectiva, un traballo comunal e, como dixe Felipe Senén, un libro en espiral cunha organización dentro de certa desorganización, como é Galicia, que é un país laberíntico, somos un país laberíntico, barroco e de contrastes. E eu defínome moi así, o sea, laberíntico, barroco e de contrastes, creo que me define como son eu e de alguma maneira como tamén presento o libro, non? Lo que se poden facer varias interpretacións, porque é un libro de vida con moitas arestas. Entrando xa máis nel, no que o libro arranca co limiar de Man e 4 partes máis un epílogo. Do prólogo de Man, que podo decir? Sempre que, o sea, desde sempre, cando Antonio nos lo mandou xa aquela primeira vez, nos pareceu, un prólogo moi fermoso, unha louvanza do libro que amosa o seu amor pola terra dos seus pais e avós, da súa nai, dos seus pais e avós, e tamén un cariño cara a min que me enche de orgullo e de fachenda. Pero ademais deso, Man, o sea, aparte de toda esa parte emocional que hai e que esa conexión que os dous tuvemos, tamén fixo un análise deste traballo que recomendo ler. Cando eu estaba lendo, estaba dicindo moi ben, o sea, está todo, recolleuno todo, o sea, realmente non lle quedou nada. Pois deixa ver o mellor tamén, o sea, a forma de escribir del, non? Que deixa ver un pouco esa pegada de mestre xornalista de raza, dos que cada día andamos máis escasos, cando son máis necesarios que nunca, nos tempos que nos toca vivir. Non é unha casualidade que, porque da súa pluma cargada de tinta sanguínea do poeta Díaz Castro, só podían sair palabras tan fermosas como as deste linear para Lareira de Soños. O meu eterno agradecemento a Man. Como sabedes, Man é primo do poeta Díaz Castro e cada un o seu estilo, na poesía e ti no xornalismo, pero a verdade é que os dous traballando coa palabra. Os dous traballando coa palabra e además moi ben. Vamos agora, falábamos un pouco do que é a estrutura do libro e eso, que arrancaba co linear de Man e logo hai 3 partes e o epílogo. 4 partes e o epílogo, perdón. A primeira sería o que eu chamei de quen vimos sendo.
E aquí, bueno, explico un pouco aquilo que nos identifica no lingüístico. Por exemplo, algo que nos moi identitario da nosa parroquia, pero que tamén reivindican os de Labrada, porque isto despois hai rivalidades, tema localismos, porque cando eu dixen que só os dos Vilares utilizábamos o né, viñeron os de Labrada e dixeron, ai non, que nós tamén usamos. Pero eu creo que, bueno, penso que pais se usan na nosa parroquia, incluso lle dicía a Luz, bueno, os de Labrada usádelo porque moita xente dos Vilares se foi a vivir a Labrada e o levaron. Entón, bueno, como sabedes, o né, para os que xa coñecedes, digamos que é un apócope da palabra nena. É dicir, por exemplo, para referirnos a un neno, decimos por exemplo, para onde vas pero os dos Vilares temos tamén o apócope femenino, que sería para onde vas né, cando nos referimos a unha nena. E é algo, eu polo que me relaciono coa xente que fixo galego, pois que solo encontraron ali nos Vilares e tamén na Pastoriza, na zona de Lugo, pola zona de Meira. Pero é algo, digamos, moi dali. Houve unha época na que non estaba incluso moi ben visto usar o né, víase como algo mellor bruto ou algo así, pero agora hai moita xente que o reivindica, o seu uso. Entre a xente nova, eu, por exemplo, teño incluso a xente que está fora. Teño un primo meu que está en Barcelona, que no seu estado de WhatsApp ten posto que me queres, né? O sea, digamos que estamos un pouco reivindicando tamén o uso do né, como algo propio noso. Eu recordo que cando era eu nena, a miña avó, que viñera de outra parroquia de San Breixo, reñíame, claro, eu decía né, e ela non me deixaba, porque me decía que non fales así, que eso do né é moi feo. O sea, que estaba mal visto, digamos, non? Bueno, eso era algo que nos identifica, aparte da identidade trapeira, que tamén moitos de vos sabedes que temos os dos Vilares. E para explicalo, eu aquí no libro emprego o pregón, que me parece unha maneira moi bonita de como explicou, de Xulio Xid, que deu no ano 2014, non? Que un pouco explica que facían os dos Vilares cos trapos, que así, para resumilo moi brevemente, era un traballo estacional que facían as mulleres e os homes no inverno, que se iban na época en que non había traballos na aldea, e como a xente realmente era pobre, se iba a este traballo que consistía en iban por toda Galicia, chegaban hasta a zona do Courel, por a montaña de Lugo, e hacia Asturias pola outra parte, e levaban, digamos, o que eles chamaban quincallada, que era agullas, dedais, barallas, mecheros, velas, todo así, bolígrafos, cousas que ao mellor podían, que nas zonas máis illadas non tiñan. Eles iban sobre todo ás zonas máis illadas. E aí facían un trueque, eles levaban esa mercancía e nas casas lles daban trapos vellos ou calcetíns de lá que logo traían e vendían en Lugo nun almacén que había e mandaban para o textil para Barcelona. E con ese traballo que estaba moi mal visto polas parroquias veciñas, porque digamos que era un traballo como un pouco de ambulantes, de xente que se iba decían, íbamos polo mundo a ganar o pan. Entón, as parroquias veciñas decían, ai, vamos trapeiros dos Vilares, como algo despectivo, como algo, mira estos. Pero claro, decían os veciños, pero claro, os Vilares cando volvíamos traíamos cartos, podíamos comprar un traxe novo, unha gabardina, unha bicicleta. Contábame un señor que cando chegaba a festa da Pascua, que era a festa que se fai por Semana Santa, que é a festa grande dali da parroquia, claro, era, digamos, que sería como para nós hoxe, para a xente nova, o evento máis importante que pode haber. Claro, que tens 17 anos, que evento importante vos interesa aos novos hoxe en día? Non sei o que podera ser, pero para nós, para eles daquela era a festa da Pascua. Entón, que se podía levar a festa da Pascua? Pois ir de estrena, levar un traxe novo, levar unha bicicleta, decíame este Pepe, decíame, bueno, ir cunha bicicleta a Pascua era hoxe, pois a mellor como que vai con un descapotable, pois yo que sei, non sei, algo así, non se me ocurre. Entón, claro, decía, os dos Villares chegábamos con eso, coa bicicleta, cos traxes, coa gabardina, e eso
que consecuencias traía iso? Que as mellores mozas bailaban con eles e non cos outros. Entón, claro, bueno, ao final decían eles, ríense dos trapeiros, pero ao final as mozas veñen con nós. Bueno, pois falo tamén bastante no libro de todo, incluso hai, pois logo na parte das vidas das persoas, pois hai historias de trapeiros moi bonitas, non? Que tamén eu digo que os trapeiros nos abriron moitas portas aos que viñemos despois. Comentábame un señor que el, pois despois xa polos anos 80 ou así, que anduvo cortando madeira por a zona de Viveiro, e que lle abriran moitas portas os trapeiros, porque lle dicían, ai, os dos Vilares, de aquí viñan os trapeiros, que boa xente era, pois sí, ven, que che vendo a madeiro. O sea, e a min incluso tamén, cando teño andado por aí por Galicia adiante, me teñan dito nalgúna ocasión, dos Vilares eran os trapeiros, que boa xente eran. O sea, bueno, pois que fomos, digamos que fomos coñecidos en ese sentido, non? Ainda que daquela, para eles era unha vergoña, ao final resultou ser, pois algo positivo, non? E que abreu portas a outras persoas que viñeron despois. Isto así a grandes rasgos. Despois tamén neste capítulo fago un pequeno estudio da toponimia que me axudou Gonzalo Navaza, que é un prestixioso estudoso. Tamén consultamos arquivos eclesiásticos, provinciais, do Concello. Bueno, aquí falamos, recollemos todos os datos do catastro de Ensenada e Madoz, de todos os datos que nos puderon ofrecer da parroquia. Isto así a grandes rasgos na primeira parte. A outra parte que eu titulei Os alentos que me quentaron é como o título do documental que acompaña en DVD, que xa falaba antes, Entrar aos Vilares, Cibrán. A través de min, coas miñas vivencias dende a infancia e a mocidade, digamos que eu traslado no libro esas sensacións e lembranzas que van con un toda a vida, non? Que van os nenos que nos criamos nas aldeas e as nenas, digamos que temos esa bueno, pues esas sensacións únicas e propias que nos conducen a lugar que pode ter calquera outra persona que nazca en calquera outro lugar do mundo, pero son sobre todo esos primeiros anos da vida que ademais se son na aldea, pois teñen unhas características comuns, non? E son lugares que nos nutren, onde temos as primeiras emocións, sitios cos que temos unha conexión emocional profunda e que nos mantén a raíces sempre, tanto os que quedaron ali a vivir como os que non, pero que nos marchamos, pero que ainda, digamos, como digo no libro, a terra nos sigue amarrada á pel, non? Digo eu no libro que vai onde vaia, decía sempre Felipe Senén, era un dito que ele decía por Manuel María, decía, vai onde vai e veña onde veña, sempre irá e virá para o Outeiro de Rei. E eu o digo, o sea, vai onde vai e veña onde veña, sempre irei e virei para os Vilares. Eso podemos aplicar a cada un de nós para a nosa aldea. E logo outro capítulo, outra parte que eu titulei As vidas silenciosas. E aquí xa entramos no que é propiamente a biografía colectiva da xente dos Vilares. Aquí, bueno, pues este apartado, eu abro con precisamente coa familia de Man. A familia de Man, ali na parroquia, é coñecida como a familia dos Manchás. A súa aldea, que era unha única casa, bueno, pues era coñecida así como os Manchás. E ali había un señor que lle comentaba agora a Man, xa lle teño comentado varias veces, que eu de pequena, porque este señor, o abuelo de Man, morreu no ano 38, e eu, pois que nací no 66, acórdame de nena, que na miña casa, a miña avoa, pero sobre todo ela, se seguía falando de, como lle decían, o vello Manchás, porque o vello Manchás era o que máis poder tiña, pero non só nos Vilares, senón en toda a contorna. Bueno, era un señor xa, bueno, pois, como veredes no libro, bueno, pois xa con unha vida, bueno, moi vivida e máis lido que os demais, máis instruído. Entón, pois, digamos que era unha casa rica, donde se acercaba a xente a traballar, pero sí que é certo que, digamos que así como houve outras casas ricas na parroquia, donde a xente iba a traballar simplemente polo xornal, o sea, simplemente polo xornal, non, simplemente para comer. A xente dos Vilares recorda a esta casa como unha casa diferente. Decían, bueno, non era unha casa rica e íbamos ali a traballar, pero nos trataban moi ben, comíamos moi ben, dábannos, bueno, prestábannos aperos de labrar, o sea, digamos que era unha casa de fartura e donde non,
dentro do que había daquela, pois non explotaban a xente, non? E, bueno, pois dentro do que podía, este señor, bueno, teu avó, pois axudou a moita xente ali e a xente, pois, o recoñece e promoveu, pois, como a Feira do Sete, o sea, fixo cousas, bueno, era un home avanzado e fixo cousas que a xente, pois, agradece, así como doutros, pois, falan xa noutro tonito, non? Pero é curioso o poder que tiña o avó de man, que me decía un señor que incluso quitara aos homes de fumar, decía. Eu digo, e como que quitou aos homes de fumar? Digo, pois facía falta ahora para que o contrataran en sanidade, non? Decía eu de broma, e sí, quitou os homes de fumar, todos da parroquia, di. E enfadouse cos tanqueiros, tuvo un litixio cos tanqueiros, e dixolles aos homes á salida da parroquia que non se fumaba máis, que non se lle compraba o tabaco aos tanqueiros. E dixo, non fumaba, non fumou, non, ninguén fumou. Dixo, bueno, non sei se fumou alguén ás agachadas, pero extrañame, porque o dixera Manchás, dice, hasta que un día pasou un tempo, arreglou cos tanqueiros, e dixo, nos podedes volver a fumar, e te va, máis contentos todos, volvemos a fumar. Bueno, é certo, é un pouco unha anécdota, unha broma, pero sí que é verdad, o sea que el, e xa digo, eu na miña casa, moitos anos despois, eu non sabía quen era ese señor, pero eu, claro, ahora veixo e digo, tiña que ser alguén moi importante porque se seguía falando dele. A miña avoa, por exemplo, de calquer cousa que pasaba na parroquia, decía a miña avoa, ai non, porque eso dixera Manchás que e foi, o sea, eu vi que era un home con moito peso, non? E logo, bueno, falo del, falo de toda a súa descendencia, que foi moita, un pouco para onde foron, e falo, e tamén me centro en vos, na vosa familia de aquí, de Ferrol, en teu pai mestre, bueno, un pouco tamén que tuvo a súa importancia aquí na zona. E bueno, a parte da familia de man, que, bueno, xa digo, foi así, abro as vidas silenciosas con eles, porque me pareceu eso, pois un lugar, bueno, pois que tuvo moita importancia. Hai logo moitas máis persoas que se interesa a importancia, si fixeron cousas tamén moi peculiares, porque a xente dos Vilares, por iso Manuel María, cando fixéramos aquela mostra de fotos no ano 90, anduvo vendo as fotos e onde iban explicando, e el díxome, a xente dos Vilares ben che daba para escribir un libro, porque xe xente moi peculiar. E foi cando el me animou, dice, tú que non te animas e escribes tal? E é certo, porque nos, entrevistándonos coa xente, vimos que desde logo que son, bueno, pues xente distinta, con moita iniciativa, como esa, por exemplo, de irse aos trapos, e ir por o mundo adiante, como emigraron para fora, é dicir, que eran xente como moi emprendedora, non? E conto que a historia, así por facer un pouco tamén máis distendido, o de Pascual de Morico, que se foi a Venezuela co irmán, o irmán tiña en Venezuela unha fábrica de lexía, marchara daqui e conseguira pois montar ali unha fábrica. E el foi a traballar con el. Pero eu cheguei a Venezuela e a mí o que me gustaba era ser toureiro. Entón, bueno, foi para torear. Pero non, claro, cando lles decía que era galego, non, galego, como vas a torear se eres galego? E botáronme. Pero eu dixen, pois eu teño que ser toureiro, porque a min dáseme, dice que parece que o levaba na sangre, decía el, non? Bueno, o caso é que ao final dixolles que era de Sevilla, entonces preguntaronlle a seguinte vez que foi, eu son de Sevilla. Ah, bueno, de Sevilla, entonces, e de Sevilla son de Triana. Ah, pois el Triano. Entonces, a partir de aí, sale no libro fotos del vestido de torero e chegou incluso a triunfar como el Triano, dentro do que era, bueno, non sería unha cousa moi a nivel universal, unha figura, pero bueno, ali foi coñecido e toreou. Isto así como anécdota un pouco graciosa, pero logo temos tamén outros casos, como o de Antonio Castro, que se enfrentou ás grandes compañías eléctricas para poñer a luz nas aldeas. É moi bonita a historia deste home. Antonio, falámoslo moitas veces, que realmente non sei como este home non ten incluso o nome dunha rúa en Guitiriz, porque sacou as aldeas da escuridade totalmente. E el tuvo que, enfrentándose ás compañías e perdendo cartos. Decíame sempre a súa filla, cando falei con ela, decíame que seu pai que non pudera enriquecerse, porque claro, el dice, meu pai era tan bon que claro, puxo a luz, pero logo moita xente non a podía pagar. Dice que a veces que ao mellor un operario lle decía, e aí onde lles vou poñer o contador? E el que lles decía, aí non poñes contador, home, que aí non, como van a pagar a luz? E dice, claro, o sea, tiña un sentido moi humanista, pero pouco comercial.
pero a xente realmente o recorda como, bueno, pois como alguén pois que lles trouxo, home, ao mellor se non fora ele, igual ao mellor acababa sendo de outra maneira, pero realmente que fora un veciño dali e que tomara a iniciativa e que se adiantara incluso no tempo, pois me parece que ten o seu mérito. Tamén fala de Alfonso, o prego de Xermolos, que chegou ali e revolucionou culturalmente o noso povo. E logo menciono tamén no libro un veciño dos Vilares que se veu a Ferrol, Pepe de Carballeira, do Vilariño dos Cregos, da mesma aldea que Díaz Castro, que eu lle chamo, titulo no libro, o espírito comunista das casas de Vilariño dos Cregos, porque realmente el era desas casas, era un fillo desta casa rica que eu decía antes, que a diferencia da de Man non eran tan espléndidos, digamos que eran como trataban peor a xente que iba ali traballar, non? Decían que incluso moita xente me ten dito, ali non íbamos de boa gana a axudarles porque non nos daban moito de comer, non te creas. Eso, cando a xente iba a traballar pola comida. E Pepe de Carballeira veuse a Ferrol, eso, sendo dunha das casas máis ricas dos Vilares. Bueno, el participou nas revoltas, conto e aí no libro, nas revoltas do ano 72, facendo fronte á represión de centos de feridos e do asasinato de Amador e Daniel. El foi un dos que participou activamente, ademais, en eso. E contábame, a verdade é que era un home tan entrañable que dei aí varias veces con el no Almirante e podíamos estar todo un día falando porque era un gran conversador e comentábame cando lle dixera unha vez súa nai que lle dixo que alguén veu un veciño que lle viñera a traballar e que lle cobrara. E lle dixo enfadada, e dice, mira este que me quería cobrar. E el contestou a nai, menos mal que alguén que lle tuvera que pagar, claro, lle dixo a nai, pois menos mal que se empeza nesta casa a pagar un xornal á xente, iba sendo hora, non? Que, o sea, el, claro, a nai quedaría, o sea, porque eran, bueno, pois sí, un pouco explotadores nese aspecto. Sin embargo, este fillo dice que incluso el iba, cando era neno, iba cun carro a cobrar as rentas polas casas, e que pasaba unha vergonza, e dice, non sabes que malo pasaba, que despois eu non quixen ir de máis maior, porque pasaba moita vergonza eu, porque me parecía aquelo, pero isto que é, pero quen se creen os meus, non? E el de que sempre me decía aí no Hotel Almirante, dice, sempre tuvo un espírito comunista e morro con el. Non sei, gustoume moito a conversa con este home, como por exemplo os seus pais, porque ele, bueno, pues era un home moi inteligente, e como o presionaron para que se fixera cura, para ele non quixo, porque claro, era anticlerical, entón nada, comigo non puideron, e nada, ao final vime para aquí, para Ferrol, e me metí no Partido Comunista, estuve na loita a todas que houve, pois as que houve aquí, e dice, tuve moita sorte, porque incluso a miña muller axudoume moito, e é certo, porque podía ter a mellor unha, sabes, a mellor que a muller lle dixera, bueno, pues que tuvera medo, en que lío están das metendo, e dice, pero non, porque ela tamén estaba suscrita ás revistas do PC e me apoyaban todo e incluso me daba alas para ir a pelear. Entón, bueno, pues a verdade é que é unha historia de vida moi interesante a del. Morreu fai pouco, a verdade é que foi ele e outros que morreron desde que eu empecé o libro hasta a hora que se publicou, pero a del foi unha morte moi sentida por min, porque sempre me decía, cando estará o libro, que tiña moitas ganas de lelo. Bueno, pasoume con máis de un, porque houve varios, entre eles a miña mamá, que tampouco puido ler, e tamén era unha das que estaba seguido, por favor, acaba ese libro que quero lelo, e que me deu moito, o sea, que me deu esa pena, non? Por que non o puideran ler. Tamén falo de mulleres, como as traqueiras de María, falo da miña propia avoa, que con 9 anos, se veu de Parga a Betanzos a traballar a casa dunha señora rica, e como de ali se marchou a outra casa, e despois marchouse a Cuba. Un pouco tamén a miña avó era unha muller, bueno, emprendedora, e non era dos Vilares, por certo, pero sí que tamén era moi emprendedora, e moi viaxeira, e moi botada pa diante. Con 9 anos, irse da casa en contra incluso da vontade dos pais, pero ela pensaba que ela tiña que facer algo para a familia, porque eran moitos, e non eran ricos, e ela quixo ser unha carga menos e marchar. Home, os 9 anos de antes non eran como os de agora, pero así todo, pareceme, vamos, a min cando me contaba, realmente
sempre me deixaba impactada con todos os contos que ela me contaba e cando foi todo como foi a vida en Cuba. É certo que eu desde pequena tuve unha avoa, tamén o digo en moitas presentacións, que un dos motivos polos que eu escribo este libro é por ela, porque o que me criara ela, eu sei que, claro, é distinto que se me criara outro, evidentemente, pero ela marcoume moito, porque a súa vida, bueno, pois, foi unha vida, bueno, con moitas aventuras, ou non sei como decir, e logo era unha muller, bueno, con un espírito humanista, de axudar aos demais, despois, bueno, pois, gustaballe moito tamén contar moitas historias, e eu criei-me con ela, no seu colo, os recordos que teño, pero xa ela morreu sendo eu maior, pois escoitando as súas historias. Ela sabía moitas historias. Claro, como di ela, anduve moito polo mundo. Entón, contaba miles de historias. E algunhas eran, claro, a mí parecíanme terribles, dolorosas, de épocas e de tempos moi duros, moi difíciles. E eu sempre estaba aí escoitando. E facíame gracia porque miña nai chegaba á casa, miña nai que tamén me marcou moito, pero polo contrario, tiña as dúas. Miña avó era idealista, humanista, miña nai non, era práctica, pragmática total, había que sacar a casa adiante e deixar de ver de historias. Entón chegaba á casa, miña nai, e encontrábase, decíame ela, chegaba á casa e o panorama era túa abuela contigo no colo contándoche historias. E eu recordo que miña nai dicía, pero non lle conte tantas historias, por Dios, que me vai volver tola, porque é verdade que era unha muller pois moi... E ademais que as contaba moi ben, e que lle gustaba moito relatar, e supoño que iso tamén influe. Bueno, falo de máis mulleres, de cando iban ás segas a Lugo tamén, a historia da xente da Ribeira, que tamén é unha historia moi entrañable. E logo hai outra parte, para ir cortando e non enrollarnos máis, unha última parte que chamei Vilaregas de hoxe, que son as vidas dos vilaregos e vilaregas que viven hoxe en día ali, aínda, non? Un pouco como un canto de esperanza de que a aldea vai a permanecer. Moitos deles viven das vacas e viven da agricultura, pero outros non, outros viven de... Bueno, pois coñecemos, por exemplo, unha rapaza que é enfermeira e vai a Ula a traballar, pero ela decide vivir igualmente, desplazarse e vivir na aldea, ali ao lado da casa dos pais. Outro, por exemplo, que é veterinaria e tamén decidiu quedarse ali. Outro, pois que, bueno, que teñen outras profesións e tamén decidiron quedarse nos vilares, aínda que traballen fora. Pero tamén nos hai eso, que aínda continúan tamén coas labores agrícolas ou outro tipo de labores, aínda que traballen ali. Outros que son anticuarios, quero dicir, bueno, hai un poquinho de todo. Pero pareceu-me importante este apartado como unha porta aberta hacia o futuro, como dicindo, bueno, tamén se pode vivir aquí e vivir ben e ser feliz e non pasa nada, non nos temos que ir todos á cidade. Logo fixe un último apartado que sería un epílogo, que digo, bueno, pois que é un alegato de defensa desas vidas silenciosas, esas pequenas historias que non contan os libros, nin a historia oficial. Digamos que o que quixen foi recoller un pouco os feitos da vida cotiá, os usos da familia, o dereito privado, as diversións, as relacións da sociedade. Bueno, nada, digo aquí que tamén fago referencia á esperanza no futuro, o que vos decía que pasa por recuperar a capacidade alimenticia do noso rural, encamiñando cara ao consumo de proximidade e combater así o gasto enerxético disparatado, o consumo de alimentos producidos a miles de kilómetros de distancia e a reflexión se cadra en xeno da volta ao campo. E digo tamén que, bueno, que estes tempos de pandemia, digamos que estamos vendo, non sei se nos coincidiu a nós solo, pero bueno, xa coñecemos varios casos de xente que, pois con todo isto, algo insólito que ninguén contábamos convivir, pois de alguma maneira volveron ao campo. Coñecemos xente, bueno, coñezo incluso unhas persoas que venderon o piso na cidade e se foron ao campo. E coñezo outros que ao mellor non venderon o piso, pero arreglaron a casa que tiñan ali e pasan temporadas, ou, bueno, entón, pois tamén, se a pandemia serviu para axudar un pouco, pois tamén algo ten de positivo. Outra das persoas que tamén nomeo, bueno, que quería falar e que me parece unha muller tamén moi entrañable, a que eu lle tiña moito cariño, e
e que está aí tamén a súa filla Paz, a Candelaria, a tua mamá, que eu coñecín, que era a voz máis, como decía miña nai, a muller máis guapa da parroquia, a máis fermosa. De feito, falo tamén no libro, o Armeiro de Berulfe, que era o fotógrafo ambulante que tiñamos na contorna, non só ali na parroquia, levaba estas máquinas que había antes de 3 pés e levaba as fotografías das mulleres, como decía miña nai, as máis guapas estaban ali. Estaba a tua tía Aurea de Lorizo e Candelaria de la Braga. Pero a máis guapa Candelaria, decía miña nai. Eu recordo xa maior, pero seguía indo ás excursións cos da asociación ali nos Vilares e cantaba. Eu recordo unha vez que os acompañei nesa excursión e todos felices porque agora a volta vai nos cantar Candelaria e todos, veña outra, bueno, ela cantaba e decíame non sei se eras ti ou a tua irmá que me decía, que cando a súa nai cantaba na igrexa que, vamos, que ela era tremendo, non? Porque a verdade é que sí, a parte que decía miña nai, decía que non era só o ben que cantaba, era como o estilo que tiña ela, parecía unha muller artista, unha muller moi querida na parroquia, foi unha muller Candelaria moi querida por todos, é rarísimo, bueno, imposible que alguén falara mal dela. Foi unha muller tamén adiantada aos seus tempos, unha muller que casou máis maior que o normal daquela época, e que ela, porque era ela autónoma, era independente, era unha muller... Que? Era costureira, era moi conocida. Claro, era costureira polas casas. Era costureira, pero quero dicir que me chamou a atención, porque daquela, claro, as mulleres, claro, decía miña nai, é que xa te impoñían a casarte, o sea, nada máis cumplías 16, 17 anos, xa, veña, o sea, xa casi eras bella para casar. E Candelaria, sendo unha muller que, sabes, que non era o tema de que non tuvera mozos, ni moito menos, senón, pero que me parece que era unha muller independiente e que ela, sabes, traballaba para ela, gustoume moito, bueno, que sería unha muller, hoxe en día, deixo totalmente nas manifestacións feministas con nós, seguro. Bueno, non sei que máis decir, eu creo que nada máis, mellor deixámoslo aquí. Eso, que gracias a todas e a todos por vir, que foi un placer, sobre todo, encontrar, xa digo, as persoas que había tempo que non vía, que me alegrou moito ver tamén aquí o meu ex-xefe Tino, que sempre digo que é o mellor xefe que puide, digo yo a todo o mundo, tuve varios xefes ao longo da vida, sempre digo, pero hai un, e tuve bons xefes, pero hai un que me marcou, e é Tino, cando traballei con ele aquí no Concello de Ares. De Neda, perdón, en Ares foi con Marina, sí. Nada, que me alegrou moito de atoparvos hoxe aquí e nada, se alguén quere comentar algo, pois se non, pois eu quería o mellor para romper o xeo, quería que a miña muller se explique agora por que a veces a teño chamado eu desta maneira. Tíosne! Pero ti como me chamas? que bueno. Tíosne! Pero que maneira é esa de chamarme? Dixeche eso, sí. Sí. Eso é vilarego 100%, é verídico, non teño usado eu esa fórmula. Sí. E non só esa. Outra apócope. A ver, Sí. e dices, pero ti de onde sacas eso? Pero ti de onde sacas eso? A ver, Sí. anda por aí O hoxe é moi típico de Lugo, en xeral. Sí. Pero logo nós temos, ademais, o específico, né? E iso que a ti te pau mala, eso que dis, eso lle pasaba a miña avó, comigo, cando era pequena. Entón, é que me castigaba, incluso. E, de feito, eu non uso, né? Apenas uso, porque non o tiño prohibido. Uso agora un pouco reivindicando e así un pouco de broma, así que é certo, pero porque ela lle parecía como un falar feo. Sin embargo, ahora xa non o vexo así. E digo, pero que non, que é algo propio, non? O de Tíosne, eso é... O de Tíosne, eu creo que o levei para Ferrol e para Papoia agora, de Lea. Sí. Eu creo que foi de Lea, non de Xea, sino porque eu estaba moito
cos de Lea, ali tiña os meus padriños, a María máis a Xesús, pero iba moito tamén a Xiá con Angelito, que tiña moi boa relación, moi bon feeling había aí, e creo que o Tíosne saco de Lea, dos Vilares. Tal cual, sácalo dali, é moi dali, totalmente. Así que Marita sorprendiese todo eso. No documental sale unha rapaza, a valida, como se chama, de Penafachada, a rapaza nova que decía, non é maior, unha desas que salen de Novas Vilaregas, Novas Vilaregas de hoxe, decía que non pode haber tanto tempo, relativamente, que iba ao colexio e que efectivamente había términos lingüísticos logo dos Vilares que os cativos de outras parroquias non dicían. E que xa os conocía, claro. E que xa se conocían pola maneira. No, cando baixábamos ao pobo, os que decíamos ne, pois xa sabían que éramos dos Vilares. Pois sabes por onde anda o Tíosne? O Tíosne. Anda por aquí tamén, non? Sí, eso decíamos moitas veces a miña nai a min, cando viña, sobre todo para como, cando me quería chamar a atención por algo, por exemplo, viña e vía algo que non lle gustaba e decíame, Tíosne, ven aquí. O sea, como eu me dicía, cando oía o de Tíosne, ui, a ver que fixe. Non, era moi común porque eu saquei no dai e oío con frecuencia e incluso se me quedou aí pegado, non? Bueno. Nada, eu quería comentar simplemente eso, que é un libro, claro, a ver, é un libro que está eso, totalmente ambientado nun lugar moi concreto, é unha parroquia da Chaira, pero que claro, que para que non sexa dali, quer dizer, para quen sexa dali evidentemente ten unha connotación que para quen non sexa non ten, evidentemente. Pero ao mesmo tempo, bueno, eu creo que pretendín darlle tamén ese toque de universalidade que pode ter calquera parroquia de calquera de nós, que ao final pasan tamén as mesmas cousas en todas, non? Entón, tampouco non é nada novedoso nese aspecto, quero decir, bueno, pois isto, todos temos unha parroquia e todos temos isto. Entonces, onde está a cuestión? Eu, sobre todo, o que quixen foi guardar a miña, que non se perdera, como guardar o tempo, non? É dicir, eu guardo o tempo e a historia da miña parroquia de uns anos para atrás, o sea, pois eso, desde o 1900 para diante, pois guardo aquí e queda aquí constancia desto, contado con todo o cariño do mundo, porque pretendín que fora un libro amable con todo o mundo, non é un libro que vai a por ninguén, ni moito menos, é amable con todos. Entón, esa foi un pouco o obxectivo, digamos que non pretende. A veces, claro, me quedo así un pouco porque me din, pero claro, se é un libro da túa parroquia, sí, a veces eu digo, sí, non é nada interesante, non te preocupes, non te perdes nada. Eu digo, así un pouco, sabes, como, efectivamente, porque tampouco quero que sexa tomado como si isto tuviera que ser nada importante, pero sí que é no sentido en que, como decía outro día Xaquín, creo que eras ti, Xaquín, si que me comentabas que che dixera un sobrinho teu. Si, díxome, si en Galicia cada parroquia, e díxome incluso cada axuntamento, tuvese un libro coa profundidade e os matices que ten este libro, a maneira positiva de considerar as persoas, o análisis psicológico que dá para todas as ciencias, díxome, Galicia sería diferente, sería completamente distinta, moito máis rica. Sería unha Galicia moito máis afirmada, moito máis empoderada, con moito máis autoestima. Sí, Pois por aí quería que fóramos tiros. Bueno, pois non sei se... Se alguén de decir algo que diga, eu simplemente que me daba moita pena vir a Ferrol e non decir dúas cousiñas. Unha, que o feito de estar aquí e estar con Man xa ten unha carga simbólica importante. Non sei se decir que ele é un vilarego de Ferrol ou un ferrolano dos Vilares, porque tanto ten un pouco polas orixes ou un pouco polas vivencias, non, de aquí, que é unha persona moi dali e moi daqui ao mesmo tempo.
Pero o que sí iba é que vir aquí e non mencionar algún detalle, alguna pincelada sobre Carballo Calero e Díaz Castro emparetado con Man, precisamente, é que tanta importancia, tanta trascendencia ten, non para os vilares, non para toda a terra chá, e incluso para o país, porque hai análises do mismo de Xesús Alonso Montero, que di que é un dos grandes poetas galegos de todos os tempos, e non falar da súa relación tardía, pero da súa relación tan intensa con Carballo Calero, non mencionar un detalle que vou dicir agora que a mellor moita xente descoñece, que outro día volveu a decir nesa palestra que fixemos Alfonso Blanco. Hai unha anécdota, eles conocéronse, claro, despois de que Díaz Castro se xubilou e foi a vivir a Guitiriz. Os dous querían coñecerse, pero nunca tiveron unha oportunidade. Carballo Calero decía que na súa mesiña de noite sempre tiña nimbos, a obra de Díaz Castro, e foi no levar Alfonso a coñecer a Lugo. E chegaron ali ao seu piso, ao seu apartamento, e cando abriron a porta, Carballo Calero viuno e dixo: por fin coñezo o home, porque o poeta xa o coñecía. E é curioso que a segunda edición de Nimbos, que se intentou e quixo Díaz Castro que fora prologada por Carballo Calero, o que dá un pouco a idea do respeto e da admiración que lle tiña, nin Galaxia, nin posteriormente o resto de edicións, a Voz de Galicia, na propia Galaxia, foron quen de incluir, de ter a decencia de incluir ese prólogo maravilloso que é un verdadeiro tratado sobre a obra de Díaz Castro, e curiosamente tuvo que ser editada esa segunda edición por unha editora española se chamaba ademais, de Madrid, nunha edición bilingüe en español, mira ti as cousas raras que se dan na vida, nunha edición bilingüe en español e galego, nunha colección de poetas vascos, galegos e cataláns, e que levaba ese prólogo en reintegrado de Carballo Calero. Carballo Calero naquela época, no ano 80 e pico, xa era unha persona moi volcada no tema do reintegracionismo. O que quero dicir con isto é que a cultura, moitas veces, ou a cultura mal entendida, desune e enfrenta. Pero a cultura ben entendida, que dúas persoas que eran verdadeiros eruditos, cada un no seu campo, Carballo Calero xa nadie discute, todo o mundo o ve, e o propio Díaz Castro, que era un home que coñecía a perfección 15 idiomas, que parece unha animalada, pero que era así, e como estas dúas persoas, un sin ser reintegracionista e outro sendo reintegracionista, o profundo respeto que se tiña e admiración hasta ese punto. Me parece que é de xusticia decir eso e tamén aprender todos un pouco do que é, digamos que non sei, ser tolerantes e sobre todo admirar os coñecementos dos demais en vez de enfrentados, e creo que eles mismos nos dan unha lección. E que estes foran un precisamente de Ferrol e o outro dos Vilares, pois ainda nos enche máis de honra a todos, e de alguma maneira, Díaz Castro foi o que motivou todo isto, toda esta movida que está pasando en Guitiriz, e en parte tamén o libro. Sí. Así que, era simplemente decir eso, porque me quedaba pena de non comentar estas cousas estando aquí, simplemente. Eu xa decía que a ver si somos capaces incluso de organizar algún día algunha xornada, un acto semellante, pois para falar desa relación e dar esos datos e afondar un pouco na relación que tuveron Díaz Castro e máis Carballo Calero. Pero bueno, queda aí no aire e saberemos a ver que é o que dá de sí. Por outro lado, a relación, que non o dixen, pero tiño por aí tamén na memoria, hai unha relación ao final entre Vilares e Guitiriz e Ferrol. De feito, en Guitiriz hai unha rúa que é a Rúa Ferrol. Non hai en Ferrol, pero en Guitiriz hai na. E, a ver, eu estou tamén meténdome un pouco a través dos xornais antigos, pois na hemeroteca, nas noticias que van xurdindo arredor do nome de Guitiriz, Parga, dos Vilares, eso, non? E, bueno, aparte das aguas minerais que atraían ali a cantidade de xente de Ferrol,
Eu tiña aquí, por exemplo, recordo sempre ao abogado Seoane, que iba ali, pois iba a casa dunha tía miña que vivía ali en frente a casa Benedito, en Guitiriz, unha muller de Leonardo, e decía, oye, fui allí a la casa de tu tía e ya me mandó tu prima Maruja recuerdos para aquí, tal, non sei que. Entón, bueno, aí formouse unha corriente que non directamente cos Vilares, pero sí con Guitiriz, non? E logo, que no propio libro tamén hai algunhas historias humanas de xente que ten relación con Ferrol, é dicir, por unha parte, xente que veo aquí, atraída pois, polo traballo dos estaleiros e todo eso, e que seguro que hai moitos máis por aí que teñen as raíces ali e que están todavía vivindo aquí, non? Polo tanto, non estamos a falar de extremos moi distantes, senón moi cercanos, moi próximos. Non? Sí, cando vim para Ferrol encontreime moita xente que me quedara sorprendida, porque non sabía, pero moita xente que veraneaba en Guitiriz, polo das augas. Tomei conciencia en Ferrol do importante que fora Guitiriz turísticamente, porque non era, sabes, claro, eu vivía nunha aldea, tampouco vivía ali no pobo, sabía que había, bueno, que a xente viña, pero non era moi consciente, pero cando vim para aquí, digo, pero todo o mundo veraneou en Guitiriz, e claro, decíame, pero que claro, se era, estaba como un pouco de moda ir ali a tomar as augas e todo eso, pero moita xente coñecín aquí, non foron un par de persoas, non, foron máis. Se ve que Ferrol, a parte de, eso cítase pouco, a parte de Bilbao, Barcelona, Ferrol foi un dos sitios a donde máis se leu, tamén por sí. pero Ferrol moitísimo. Por exemplo, Pepe Antonio de Ciprián traballou na Renfe, a estación que hai por diante, toda esa parilla que hai de elevada, por unha avenida de Museo, e todo o que que encontrei eu era ordenado, e por aí viña aí no ano 63, encontrei un ali, e se ordeino, que estaba ordenado, moita xente hai, Santa María, a Navarra do Castaño, hai toda unha serie de xente por aí, é de labrado moitísimo. De labrada moito, sí. Das sindicales, ainda hoxe, que eu tamén estudarei, hai unha porrada de xente, das da Casa Nova, cantidad de xente, que tamén logo algúns que los animaban a lavar. E iso, cada un ten o seu pobo pequeno, o seu corazonciño, e tiñamos que son os procedentes de lá, tiñamos que retomar. E, por certo, no Castro, bueno, sí, cruzadas, aí tiñamos en Santa Cruz, casi toda ela tiña one, cambios de roca, como éramos da Choca, que era a carretera federal, que chamábamos as xouxos das carregadas antiguas, que se eran máximos, San Bexo participaba de isto, pero Santa Cruz tiñamos completamente tamén integrado, aunque non se chegaban que eran os dos Vilares. Claro, porque os de Santa Cruz, efectivamente, e a miña avó, que era de San Bexo, por eso que tiña inquina con el. O sea, era unha cousa que xa digo que me castigaba, se empregaba, porque ela, bueno, parecíalle tamén, sí, os da Choca. A Choca era a Nacional Sexta. Sí, por as carregadas, coches de cabalos, que viñan dos axouxes, que eran as chocas, non? Chocas, incluso os tentados que teñen as ovellas e as vacas, son as chocas, non? Entón, por iso se chamaba, xa ven aí a choca, non? Entón, decía que os da choca estaban, claro, tienes un pouco de máis relación, en cuanto que todos os días pasaban ali había novedades. Claro, que os margatos, os mistales, e todo eso tamén crearon todo, Mini tamén é desa familia, non? Todo un cambio nas noticias. Pero aí había, sí, o que pasa é que non se vai a revivir todo o que hai, pero hai o que dimán sería interesante. Pois sí. Tendo en conta o noso corazonciño, igual tiñamos que reivindicar non só onde a que se gusta. A mí non me gusta o. Eu eso, o do cando fun traballar a Noia, claro, é no Barbanza, imagínate xa outra esfera ali, si, moito mo achacar, pero que dixo? Estaba todo o día sí, chamaballes moito a atención, eu dixo, bueno, a mí tamén me chama a atención
como falar, O que pasa é que depende do niño. Eh. Tamén é moi externo, non é? O que pasa é que, claro, eso é o dos finos, o dos perros, que é moi fino. Pero que se por tantos anos non entrou na figura. Como tamén a feira de Parga. A feira de Parga, no fondo, era diríamos, unha censura, que por iso, esa vez, estaba ben pegada para... Iso viña a censura viña de Parga, por unha problemática. sí, Pero das aldeas, pero depende como digas, podes ser, pero poden simplemente haber sí. unha malla ou un fillo. No, eu digo yo moi cariñosamente. Sí, sí. A ver, onde feches? Pero tamén, eso pasa, eu que sei, como outras palabras de grego. Pero non botou máis anos aquí, Por exemplo, que botou ali. Por exemplo, unha palabra que ten todos os significados que é a palabra caralho, pode decir moi tendramente, moi brutamente, Sí. anda aquí en español, anda aquí en español. Mira, nos vamos a ir en Sevilla tamén, e vamos a Cali, e a puta, e non te parece mal. Claro. E é que le dices eso a alguien, se va a ver. Eso es todo, E iso pode ser tú non eres ferrol, que eres mesmo, non? Sí. Claro, sabes os de ferrol, os de medio do Portugal. É a censura, a rabia, bueno. Bueno, eso sí. Por exemplo, si non temos outros termos, por sorte. Bueno, pois Moi nada, ben. pois oye, moitas Claro, gracias. vamos a hacer